¡Hola a todos! Últimamente puedes ver que algún sornáis fan eco de historias pseudocientíficas arrepiantes. Que se aterra en más plana que aterra cha. Que nos intoxican con chemtrails. Sí, sí, esos restos que deixan os avións. Que home nunca estivo na lúa. Que o centro da terra está oco. Podríamos seguir así un bo rato, ¿a que sí? Pero hay una que me preocupa especialmente. Porque puede causar a muerte de gente inocente. Y son las andrómenas 2 antivacinas. Por eso, la historia que vos quiero descubrir hoy trata sobre la enfermedad de variola, o descubrimiento de vacinación y cómo se gestó a inicios del siglo XIX, sí, do XIX, a primera campaña de vacinación a nivel mundial. Ahí en nada. En 1980, do século pasado, século XX, a Organización Mundial da Saúde declarou a Terra zona cero de variola, grazas a unha campaña masiva de vacinación que comezou aí xa máis de 200 anos. A variola é unha enfermidade infecciosa e contagiosa causada polo virus variola, que se caracteriza por provocar febre e pola aparición de bochas de pus na pel que, ao secarse, quedan en forma de costras. Estas, ao caer, deixaban cicatrices permanentes na pel que podían desfigurar o rostro das persoas afectadas. Foi unha das enfermidades máis cruentas e que máis mortes causou na historia da humanidade, contando 300 millóns só durante o século XX. Non foi ata finais do século XVIII que o médico inglés Edward Jenner descubriu un método moito máis seguro e efectivo para loitar contra ela, a vacinación. Jenner observara que as leiteiras que foran infectadas por vacas que padecían a variola bovina, que é producido polo virus vacina, logo non contraían a enfermidade da variola normal. O virus vacina transmítese polo contacto directo entre animais infectados e seres humanos. Jenner pensou que debía haber unha relación entre estar exposto a variola bovina e que se producise unha resistencia á variola que afectaba aos humanos. As noticias voaron a xiña e 6 anos despois do descubrimento de Jenner, o rei Carlos IV, preocupado pola incidencia da variola no reinado español, onde chegaba a afectar o 60% da poboación e alcanzaba mortalidades do 30%, fixaremos, pois el dispuxo a organizar a Real Expedición Filantrópica en 1203 para levar a vacina ás que eran provincias españolas de América e Asia, os territorios de ultramar. Este traballo foi asumido por Francisco Xavier Balmis, e entre o equipo que o axudaría estaba a que se convertiría na primeira muller enfermeira de historia, a enfermeira galega Isabel Zendal, que ata ese momento era a reitora do Hospicio da Coruña. O seu papel foi esencial na misión, pois foi a coidadora e enfermeira dos 22 nenos orfos que os acompañarían. Para levar a vacina aos territorios españoles en América, o doutor Balmis partiría da Coruña na corbeta María Pita rumbo a Vela, o 30 de novembro de 1803, cun plan científico baseado nas infeccións inocuas e por parellas dos 22 nenos orfos que os acompañaban co virus da vacina. Unha vez infectado un neno coa vacina, tiñase que inocular a outro neno con material extraído da pústula do anterior entre os días 10º e 12º, para que continuase a cadea humana ata chegar ao seu destino. Non vos pensedes que a vacinación foi recibida con os brazos abertos ali onde chegou, non, senón que se crearon os primeiros movimentos antivacinas xa, que aínda continúan na actualidade. O asunto de todo isto e polo cal vos conto é que moi por enriba dos centos de miles de vacinados, o mérito eterno da expedición reside en demostrar ante o mundo entero e ante aqueles antivacinas que opoñían resistencia, como os actuais, con argumentación sen sentido, que as vacinacións preventivas son o remedio máis eficaz contra as enfermidades contagiosas como son . Se queredes máis información, mirade pola Expedición Balmis ou pola Asociación Isabel Zendal. Aburiño, vémonos na seguinte.